Bueno, moi bo día. O próximo lunes vaise cumprir un ano das eleccións europeas. Non está de máis lembrar como Galicia respondeu. O Partido Popular de Galicia sumou case medio millar de votos, máis votos que o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego xuntos. Gañamos no 97% dos concellos galegos. Ourense e Lugo foron as provincias con máis apoio ao Partido Popular de España. E grazas a iso somos o único partido con dous eurodeputados. Demostramos que cando lle preguntamos aos galegos e galegas nas urnas, pois somos maioritariamente a súa resposta. Do mesmo xeito, non está de máis lembrar como o independentismo galego fracasou. O Bloque Nacionalista Galego estafou hai un ano a todos os galegos e galegas, cun desconto no tempo do uso do seu escano, medio galego, medio catalán. Ao Bloque, a Ana Pontón non lles chegou con mentir sobre o seu programa nas eleccións autonómicas, nin ocultar aos seus socios nas europeas, que tamén esconderon o seu reparto de tempos co independentismo catalán. O seu escano no Parlamento Europeo convertiuse nun engano. Xa falta menos para que o seu escano se converta nun escano en mans do independentismo catalán, unha vez se cumpra co pacto que ocultan a todos os galegos e galegas. Por outra banda, como saben, mañán celébrase a Conferencia de Presidentes e pola experiencia que temos, pois Galicia vai coas expectativas baixas. A última conferencia de presidentes e a última reunión de Alfonso Rueda con Pedro Sánchez foron estériles. A sensación é que o goberno central non ten a mínima intención de escoitar nin de pactar absolutamente nada. Está claro que non é unha perspectiva demasiado ilusionante asistir a un monólogo de Sánchez, sobre todo cando o obxectivo evidente é tapar o ruido atronador que fan as cloacas socialistas. Con todo, Galicia non vai renunciar a facerse escoitar e a elevar as nosas inquedanzas e prioridades a todos os foros nos que estea presente. Con Sánchez presente na conferencia de presidentes pode pasar de todo, mesmo que aparezca Aldama pola esquina. Pero, por desgraza, isto non é unha broma. Estamos vivindo en directo a degradación de España, a caída do Partido Socialista e o adeus a Pedro Sánchez. Cando parece que nada pode ir a peor neste epílogo do goberno central, sempre aparece algo novo. Nin os galegos, nin o resto de españois merecen os espectáculos que levamos vivindo nos últimos meses, que xa son incontables. O sanchismo está arrastrando o nome de España polas cloacas e o que pasou onte non foi un circo, foi un sinal máis de que o Partido Socialista está en caída libre. Estamos ante un Partido Socialista sostido, entre outros, polo Bloque Nacionalista Galego, que está atrapado nas súas propias mentiras, nas súas propias trampas e nun sistema absolutamente corrompido. Unha verdadeira vergoña. Eu, por iso, pido respecto para España. Ímolo exixir alto e claro este domingo en Madrid, nunha concentración pola democracia fronte á mafia, na que estará o presidente Rueda, estarei eu e haberá unha boa representación de Galicia. Unha concentración en Madrid que imos encher para dicir que xa está ben. A calquera demócrata, sexa de esquerdas ou de dereitas, debería preocuparlle que dentro do Partido Socialista haxa tramas mafiosas. Tamén a Ana Pontón e a Xosé Ramón Gómez Besteiro, que, por suposto, están invitados á concentración, eles tamén deberían dicir xa basta, condenar ao goberno das cloacas e pedir eleccións xerais, como fixeron outros destacados membros socialistas. Pola miña banda, máis nada e moitas gracias.